Vale, entón continuamos agora na liña de renovar o ensino. Continuamos con Noemí García Rodríguez. Queremos agradecerlle a súa presenza unha vez máis aquí nas xornadas, porque xa contamos contigo nas 30 xornadas de lingua e literatura para onde presentaches o galego para boomers e outras didácticas nas redes sociais, e no curso 21-22 tamén foches docente de formación a distancia de aplicacións didácticas das redes, novas posibilidades educativas. Vale. Noemí García Rodríguez é profesora de Lingua e Literatura Galega na Escola Oficial de Idiomas e creadora de contidos. Cursou o grao de Español de Estudos Lingüísticos e Literarios e posteriormente o grao de Galego e Portugués na Universidade da Coruña. Ten publicados diversos traballos na Revista Galega de Filoloxía e ten colaborado co xornal Nós Diario. No ano 2022, en colaboración con Xosé Manuel Sánchez Rey, publicou na editorial Canela O Cancioneiro de Ribeira de Piquín, unha aproximación á poesía tradicional da montaña lucense. No seu traballo co alumnado, Noemí móvese coa intención de mostrar unha lingua viva con referentes reais, dando resposta ao consumo de contidos nas redes sociais e visibilizando as persoas que os crean. Facer do galego unha lingua útil que lles abra o mundo e que sexa parte da súa realidade cotiá, xa sexa en titorías de maquillaxe, videoxogos, análises de series ou conversas sobre cuestións aparentemente superfluas. Converter o galego na lingua da mocidade do século XXI máis alá das aulas ou do seu uso entre as xeracións maiores. Estudar os clásicos da literatura galega en diálogo con propostas actuais e próximas á súa experiencia vital. Os seus proxectos combinan o compromiso coa lingua galega e coa vontade de achegar ás novas xeracións e entre estas iniciativas atópanse a Cociña a Media Laranxa, Galego para Boomers, que xa citamos desde 2023, e as chaves da lingua. Os obxectivos de Noemí, como acabo de dicir, preséntanse claros: promover o uso correcto da ortografía e da gramática do galego e difundir o valor cultural da lingua galega a través das tradicións, facilitar recursos literarios e debe ser en galego, contribuir á normalización do galego no ámbito digital e incentivar o seu uso entre os galegos da diáspora. Seguro que hoxe dará boa conta deses obxectivos e xa vos deixo con ela. Un aplauso para a Noemí. Ben, moitas grazas por ese aplauso e por esa tremenda presentación. Na charla de hoxe quero vos presentar as redes sociais non só como unhas aplicacións para pasar o noso tempo de lecer, senón como podemos aplicalas á aula e que o noso alumnado se divirta con elas. Mais, antes de comezar, quería preguntarvos se vos tedes redes sociais. Imagino que sí. 1, 2, 3, 4... E máis ou menos cantas horas de media pensades que pasades o día nas redes? O noso alumnado pasa moitas horas, pero moitísimas. Entón, nesta charla, digamos que se vai asentar baixo 3 piares. A primeira, como crear actividades do século XXI. A segunda, a importancia de crearmos contidos en galegos accesibles para todo o mundo. E a terceira, como ensinar e aprender divertíndose. Porque se facemos unha clase aburrida onde nos aburrimos nós e os aburrimos os alumnos, pois non conseguimos nada. Pero as redes sociais van nos axudar. Ben, imos con ese primeiro piar de crear actividades para o século XXI. Vou vos presentar o meu proxecto que se chama Dicionario Galego para Boomers, que non sei se o coñecedes, mas consiste na creación dun dicionario de neoloxismos, onde os protagonistas do dicionario é a linguaxe dos meus alumnos. A primeira vez que traballei para a Consellería de Educación, tiven a sorte de que me deron unha vacante para todo un ano. Entón, todo aquilo que aprendera no mestrado, puiden aplicalo. Entón, as primeiras semanas que cheguei á miña aula de primeiro da ESO, eu iba toda entusiasta, non? Vou facer isto, vou facer aquilo, e nada funcionaba. Os alumnos estaban completamente desmotivados, non querían falar galego, Noemí era a profe pesada que nos obliga a falar unha lingua de vellos. Entón dixen, non, temos que buscar algo que lles interese. Entón, precisamente, en Instagram atopei a un profesor catalán, que non sei se coñecedes, Cristian Olivé, que vos recomendo que busquedes nas redes porque é moi bon. E dixen, pero este profesor traballa cos neoloxismos, el na súa lingua en catalán, e dixen, existe algún galego semellante? Entón busquei información, non vin nada, entón dixen, e por que non podemos crear un dicionario de novas palabras partindo da gran sabedoría que teñen os nosos alumnos? Entón decidín abrir unha conta.
Entón, decidimos analizar pois, a linguaxe que utilizaban eles no seu día a día. Primeiro que fixemos foi unha lista desas palabras que máis utilizaban. Entón, unha das que máis apareceu foi crush, que non sei se coñecedes o que é. Sí, digamos que un amor platónico, un flechazo que podemos sentir. Entón, o que consistía as nosas clases era traballar as categorías gramaticais, o sustantivo, adxetivo, o verbo, o pronome, non con palabras como, por exemplo, carballo, computador, o que sexa, senón coas palabras que les manexaban no seu día a día. Entón, o que facíamos nas aulas era traballar esa palabra, decidir ou investigar a que categoría pertencía e despois facer unha definición. Entón, os meus alumnos definiron crush como persoa ou personaxe de ficción pola cal se sinte un namoramento platónico imposible que se garda en segredo. E despois, outra das actividades era crear un exemplo para contextualizar esa palabra. Nese momento, a serie Élite estaba moi de moda, entón, pois, a frase que saliu foi o meu crush é Esther Expósito. Mais outra das actividades que fixemos en cateneoloxismos era buscar palabras en galego que xa existisen e darlles un novo significado. Por exemplo, o reggaetón e o trap, que é a música que escoitan eles, que a nós pode nos gustar máis ou menos, aparece moito a palabra perreo e perrear. Se nos traducimos literalmente perrear, sainos algo como de perro can, pois algo como canear, que iso non ten ningún sentido. Entón, fixemos unha investigación de que palabras xa existían no galego que lle podíamos dar ese contexto. Entón, analizando na música en galego, vimos que o aquele, ou por exemplo, Berto, a primeira parte de Berto, Berto con V, non con B, que sabedes que as letras son un pouco diferentes, utilizaban o termo revolar nas súas letras, pero digamos que o significado non se entendía moi ben. Entón, que fixemos nós? Pois darlle o verbo revolar un novo significado. Neste caso, é un verbo que significa bailar movendo as cadeiras con sexualidade. E poñemos un exemplo. Pasaron toda a tarde revolando o ritmo do reggaetón. Despois, tamén analizamos a linguaxe dos videoxogos. Por exemplo, a expresión que seguro que escoitastes que é Gigi. Pois, se ides ao lecer, vos toca facer algunha garda, seguro que escoitades un montón. Gigi son as siglas de Good Game, que cando ti xogas unha partida e gañaches, pois dis Gigi. E iso pode aplicarse agora a todas as facetas da vida. Cando remate esta charla, se teño unha boa impresión de que vos gustou, direi Gigi. Entón, pois outra forma de traballar as siglas e os acrónimos foi, por exemplo, con exemplos como este. E agora teño outra pregunta para vos. Que pensades que sodes? Máis profes ou que unha profesión oculta que tedes é enterradores e enterradoras? Pensades que non, que nunca enterrastes a ninguén? Pois xa vos digo eu que sí. Enterrador é unha expresión que se utiliza para designar aquelas persoas que transmiten moi malas novas e que digamos que afeas que llamolas o día a persoa que lle deches esa nova. Entón, cando facemos un examen están os alumnos, profe, xa correxiches? Pois ese día que chegamos aí con o noso cartafol cheo de boas notas ou malas, para alguén seremos o seu enterrador. Podedes velo neste exemplo, outro día ese enterrador, é dicir, cada un de nós, díxome que suspendera o examen e arruinou o día. Entón, agora no vosso currículum podes poñer que a parte de profesores sodes enterradores. Despois, tamén aproveitamos a clase para traballar un pouco os valores e a linguaxe de internet. Sabedes que ás veces cando publicamos algo recibimos comentarios positivos, que son os que máis nos gusta, pero a veces hai algunha persoa que fai comentarios desagradables, que tamén poden ser os nosos propios alumnos que deixen comentarios desagradables por aí. Entón, traballamos moito coa palabra hater, que analizamos como persoa que deixa comentarios negativos tratando de ofender ou amolar a outra persoa nas redes sociais. Exemplo, onte insultoume un hater no Instagram. E nós traballamos moito isto porque cando creamos a conta, a primeira semana xa case chegamos aos 1000 seguidores, que foi como un boom. Entón, nesas primeiras semanas, todo o mundo nos poñíamos comentarios de «Ai, moi ben rapaces, que boa iniciativa, que ben o facedes, como mola». Entón, digamos que os meus alumnos estaban un pouco na nube, non? Nese fervor de ser coñecidos. Pero chegou un día que fixemos unha publicación que tiña unha falta ortográfica, unha gralla. A mí pasouse, males tamén, e así foi. E unha persoa que dixo un comentario desagradable. Non os chamou parvos, pero case.
Entón, claro, eles viron ese comentario e, claro, a moral baixou tremendamente. Entón, tratamos sobre todo a linguaxe, de como facer ou como dar, digamos, correccións, sen ser haters, porque a ningún nos gusta recibir ese tipo de comentarios, senón nas aulas o que aprendemos foi a facer correccións dunha maneira constructiva. Entón, unha das cousas que fago eu moito é a coavaliación, que uns se corrixan os outros. Entón, en lugar de decir, mira, equivocaxeste, es tonto porque esta palabra escribese con B, pois ese tipo de expresións non as podemos permitir. Entón, a través de hater, analizamos a importancia de facer comentarios constructivos, aínda que non compartamos unha opinión, sempre pois, motivar o noso alumnado. E pola contra, tamén traballamos ser admin. Non todos somos admin en galego, pero somos admin nalgo. Ser admin, que é, digamos, a abreviación de administrador, é unha expresión para sinalar que alguén sobresae nunha disciplina. Entón, o mellor, teño un alumno que non é admin en galego, pero sí que é admin en matemáticas, ou é admin, non sei, xogando LOL. Entón, todos sobresaímos nalgo. Entón, sempre que traballamos un concepto negativo, tamén traballamos un concepto positivo. E a linguaxe dos adolescentes non só quedou neses neoloxismos, esas palabras novas que incorporamos á lingua, senón tamén que fomos un paso máis aló, reformulando refráns de toda a vida, que cada día, como sabedes, utilizanse menos. Entón, por exemplo, o primeiro daqui, que é xente nova, e leña verde, todo é fume. Claro, eles non escoitaron, polo menos os meus, este refrán nunca escoitaran, entón tive que explicarlle o seu significado. E unha vez que souperon o que significaban, tiñan que adaptalo á súa linguaxe. Entón, a súa versión é xeración Z e hormonas, todos son Caspers. Caspers é así como unha... é como fantasmas, sí. Ou, por exemplo, outra, quen con lobos anda, a uvear aprende. Pois eles traduciron como quen con haters anda, é dicir, con persoas negativas, a molar aprende. Ou, por exemplo, de tal pau, tal racha, que me gusta moito, de tal streamer, tal fandom. Entón, un streamer é unha persoa que sube contidos ás redes e o fandom son os fans. Entón, de un streamer, digamos, agresivo ou violento, pois normalmente os seus seguidores van ser máis ou menos iguais. Entón, pois é unha forma de adaptar os refráns ao século XXI. E aquí tedes o meu favorito. Sabedes que antes a sociedade maioritariamente era rural, en todas as casas había vacas. Pois en día xa non. Que hai en todas as casas e que temos que pagar porque senón non temos acceso a él? Netflix. Entón, amiguiño sí, pero a vaquiña polo que vale quedou desactualizado. Entón, amiguiño sí, pero Netflix polo que vale. Polo menos foi un dos meus favoritos. Despois, outra cousa que fixemos, isto xa en cursos máis avanzados, en terceiro da ESO, foi vermos as cantigas medievais. Hai algunhas que son doadas, algunhas cantigas de amigo, de escarnio ou maldicir, pero outras que teñen aí o seu intríngulis. Entón, por exemplo, collemos unha cantiga de Martín Cogdas, que non sei se a coñecedes, vou vos ler as dúas primeiras estrofas. E no sagrado en Vigo, bailaba corpo velido, amorei. En Vigo, no sagrado, bailaba corpo delgado, amorei. Entón, nós, coa nosa bagaxe cultural, entendemos perfectamente o significado, pero os alumnos de 14 ou 15 anos que non están afeitos a ler nada de poesía, encima lle poñemos a linguaxe medieval, pois non se enteran de nada, cousa que é normal. Entón, que facemos nós coas cantigas medievais? Pasalas ao século XXI. É dicir, destripalas e ir analizando palabra por palabra para que entendan o seu significado. Entón, traducimos esta canción de Martín Cogdas como no Anfi en Vigo, revolaba corpo tremen, teño un crash. Entón, todos esos neoloxismos que vimos anteriormente, fomos capaces de metelos na cantiga. Ou, por exemplo, en Vigo no Anfi, revolaba un corpo fit, teño un crash. Agora, se queremos estar delgados, non? Imos aí ao gimnasio a facer pesas, pois un corpo fit. Entón, facendo isto, que o mellor se agora Martín Cogdas levantase a cabeza, o mellor ao ver esta traducción, pois mandábanos a fogueira. Non o sabemos. Pero o importante é que destripando así as cantigas, falando na linguaxe que les empregas, eles foron capaces de entender o significado. E deronse conta que ao final, da igual que sexa unha cantiga de época medieval, ou un poema actual, que ao final as preocupacións sempre son as mesmas. E o mesmo fixemos con o poema de Rosalía de Castro. Eu lembrome, cando era estudante,
que me mandaron ler Follas Novas no terceiro trimestre de terceiro da ESO. Eu era unha alumna moi aplicada, lérame o libro, ata me aprender algúns poemas de memoria, por se acaso o meu profesor preguntaba, pero non entendera nada do que lera. E o examen foi nosa toda a clase fatal. Entón, eu aprendín daquilo, é dicir, non podemos mandarlle ler aos nosos alumnos poesía que non están afeitos nunha linguaxe que non é a deles, sen mínimo unha guía de lectura. Entón, nós o que facemos, por exemplo, con este poema de Rosalía de Castro é adaptalo á súa linguaxe, descifrar que era o que Rosalía nos quería dicir, porque hoxe en día dolor ou cólera son palabras que nin nos mesmos utilizamos. Entón, vou vos ler os primeiros versos e a ver que vos parece a traducción que fixemos. Era dolor e era cólera, era medo e adversión, era un amor sin medida, era un castigo de Dios. E os meus alumnos traduciron por era rayada e era pique, era cagada e preito, era pía de amor, era o karma. Entón vemos que os referentes como Deus per Rosalía non son os mesmos que para o noso alumnado, pero a esencia da mensaxe sí que está. Entón, o que facemos é adaptar eses poemas que son difíciles para elas á súa lingua. Despois, outra cousa que facemos, porque eu creo que é moi importante que o noso alumnado non se sente nunha aula, eu solte aí unha parrafada, fagan 2 actividades do libro e vayan para casa. Eu creo que así non se aprende. Hai que aprender cos textos, coas palabras e remexendo nelas. Neste mesmo curso, cando fixemos o proxecto do dicionario, tocou que o Día das Letras Galegas se lle dedicase a Xela Arias. E seguro que nos vosos centros, esta semana ou a semana pasada, recibistes un rollo con uns cartéis sobre as cantareiras, non? Nos, naquel ano foi sobre Xela Arias. Entón, con eses cartéis facemos unha exposición. Entón, había 2 opcións. Que eu leras toda a exposición, fixe unhas preguntas e que eles resolvesen, ou que eu fixera un PowerPoint e lles explicase a figura de Xela Arias, ou que eles mesmos fosen os protagonistas da súa propia aprendizaxe. Entón, o que fixemos foi unha excursión aos corredores do centro, onde estaba a exposición sobre Xela Arias. Eles tiñan que dividirse en grupos de 4 persoas, tiñan que ler a exposición, tomar notas daquilo que lles parecía interesante, despois reuníanse, compartían esa información e despois a actividade consistía en crear un vídeo de TikTok. Entón, tiñan que conseguir unir toda esa información en convertila nun guión de TikTok que durase menos dun minuto. É dicir, tiñan que facer un traballo de condensación do texto. E, como son rapaces, un dos criterios que tiñamos no centro era que non se amosase as súas caras, podes ensinar as súas voces, pero as caras non, para manter a súa privacidade, saíron traballos como este. Bom, máis ou menos podedes facervos dunha idea de como é. E chegou un día que cheguei á aula e dixeron: profe, somos famosos. Pois sí, porque naquel momento saímos nun montón de xornais, fixeron entrevistas na radio, na tele. Mas isto non é o importante. O importante é que un día íbamos facer unha entrevista na TVG, era un luns, eu non tiña con eles clase, dende que lles dixen a noticia de que íamos ser entrevistados. E cada vez que nos facía unha entrevista, máis ou menos, pensaban que preguntas nos podían facer e na clase preparábamos, non? Para que todos tivesen algo que dicir. Porque outra cousa non, pero na adolescencia, timidez e o de non dicir nada, pois polo menos nos meus, era bastante importante. Entón preparábamos as entrevistas. Entón, era o venres, que non sei para como vedes vos, pero os leceres dos venres non se perdoan, é dicir que se castiguen un venres en lecere apoteósico. Entón, eu ia a tomar o café coas miñas compañeiras e veñen os meus alumnos e me din: profe, podemos ir á biblioteca a practicar? Eu, pero non queredes ir ao lecer, que venres? E dime: no, profe, queremos falar bo galego. Entón, nese momento, analizando como fose a miña primeira semana de aí está la pesada, que nos hace hablar gallego, profe, podemos perder o lecer do venres porque queremos mellorar o noso galego?
Pois para min foi un dos días máis felices da miña vida como profe, porque esa semente que empecé a plantar nas primeiras semanas, a mediados de curso, empezou a florecer. Entón xa non era, la pesada de Noemí que nos obliga a hablar. Non, xa era, profe, queremos facelo ben, e queremos facelo ben en galego. E para min iso foi todo un orgullo. Tamén creo que é moi importante que sexamos capaces de traspasar as fronteiras ou as barreiras da aula. Nos cando facemos unha actividade, esa actividade ten un porqué, é dicir, que non queda nese caderno, senón que toda a sociedade o vai ver, que non fai falta que todos os profes creemos unha conta de Instagram, se o facedes, pois genial, pero se non o facedes tampouco pasa nada, pero, por exemplo, facer unha exposición, e que esa exposición estea no corredor principal do instituto, e que todos os compañeiros, os maiores, os pequenos, o poidan ver, para eles a implicación é moi diferente. Se eu lles mando facer un texto na libreta, pois queda na libreta. Pero se teñen que facer un texto, e despois un debuxo, unhas fotografías, e despois facemos unha exposición, e os compañeiros da clase de enfronte van votar cal é o mellor debuxo, o mellor texto, a implicación cambia. Ese neno que non fai nada ou nunca fai os deberes, como sabe que o resto de compañeiros o vai facer, pois intenta facelo o mellor que pode. Entón, eu sempre creo que facer exercicios de gramática está moi ben, obviamente o caderno teñen que telo, pero temos que conseguir traspasar esas fronteiras, que vexan que o que fan non só queda na casa, que non o vai ver ninguén, senón que o vai ver o mundo, porque a implicación cambia moito. Imos co segundo paso, que é como crear contidos en galego. Vou vos presentar un dos meus proxectos actuais, porque agora non estou en secundaria, agora son profe na Escola de Idiomas de Lugo, entón, claro, tipo de alumnado é un chisquiño diferente. Entón, deime conta, cada trimestre ou cada cuatrimestre teño novos alumnos. Entón, deime conta que sempre son as mesmas preguntas, as mesmas dúbidas e sempre as mesmas contestacións pola miña parte. Entón dixen, se fulanito e menganito sempre teñen dúbidas sobre o te o che, seguro que alguén na súa casa tamén os ten. Se fulanito non sabe que non hai que decir aportar, que en galego normativo é achegar, seguro que outras persoas teñen as mesmas dúbidas. Entón, animeime a crear esta plataforma de recursos, onde o que fago é dar explicacións a esas dúbidas que ten moitísima xente. Entón, o que decidín facer foi dividilo por diferentes temáticas, artigos de fonética, de gramática, de ortografía, de vocabulario, mais sempre explicados dende un punto de vista próximo, é dicir, ás veces hai que utilizar linguaxe técnica, linguaxe académica, é dicir, por exemplo, un sustantivo é común, un propio, abstracto, colectivo, o que sexa, pero sempre podemos explicar as cousas dunha forma que todo o mundo as entenda. Despois, outra das principais eivas que eu detecto é que se fan moitas cousas en galego, pero que ninguén as coñece. Cando pregunto na clase, por exemplo, coñeces algún influencer en galego? A resposta sempre é ningún. Ou senón, quen é moi coñecida é a do Digocho eu, non? Ester Estévez, pero quitando Ester Estévez non coñecen a case ninguén. Ou, por exemplo, Noemí, coñeces algunha serie en galego que poida haber e que da TVG non me gustan e non atopo nada? Pois hai recursos. Entón, moitas veces o que fago son artigos recompilatorios para que a xente vexa que temos moitas cousas, que moitas delas están agochadas. E outra cousa que tamén creo que é interesante, vos como profes, que seguro que sabedes moitísimas cousas, e moitísimas cousas máis que a min, é crear recursos en galego gratuitos para todo o mundo. Por exemplo, despois de facer exames e de avaliar a moita xente do B2 e do C1, dime conta que moitos dos erros sempre son os mesmos. Entón, decidín crear un recurso descargable que son os 250 erros máis comuns do galego, que nunca vas cometer. É un recurso que está, que podedes descargar, vos non o necesitades, mas é un recurso que está no blog, nas chaves da lingua, e ten moitísimas descargas, ten miles. Entón, con isto, o que quero dicir é cousas que todos e todas vos dominades e sabedes, podedes crear recursos gratuitos e compartilos co mundo. Seguro que todos formades parte dese grupo de WhatsApp, onde estamos moitísimos profes, creo que somos case 800, pero cal é o problema?
que os recursos, hoxe unha persoa publica unha cousa, dentro dun mes, xa non me acordo que publicou, ou quero buscar un recurso que naquele momento me pareceu moi interesante, pero a saber onde está, porque hai 700.000 mensaxes. Entón creo que crear unha plataforma, non fai falta que todos creemos un blog de educación, senón que na medida en que poidamos creemos contidos en galego é moi importante. Por exemplo, as dúbidas do TOC, o artigo que nomei antes, eu fíxeno para os meus alumnos de B2, que é unhas cousas que no examen teñen que saber diferenciar ben e sempre teñen as mesmas dúbidas. Pois, curiosamente, este artigo que pensei que non o lería case ninguén, porque era un recurso para os meus alumnos, ten máis de 10.000 visitas este ano. Entón, temos que crear contido en galego, non só para os nosos alumnos, senón para a sociedade en xeral, porque é necesario e a xente demanda moito iso. Entón, como crear unha página web pode parecer así de principio moi difícil, non sei se coñecedes fala.gal, que é unha plataforma en galego creada aquí en Galicia que nos permite crear a nosa página web gratis con dominio.gal, co que significa iso, sabedes que dominios co dominio.gal, o dominio galego, hai moi poucas webs en comparación, por exemplo, coas que pode haber no vasco ou no catalán. Pois esta plataforma ofrécenos crear o noso blog ou a nosa web, depende do que queirades, en galego. E o máis importante disto é que ten moitísimos videotutoriais en YouTube, entón se non sabemos facer unha cousa, pois podemos recorrer a eles. Eu fixen o meu blog gracias a isto. Ben, máis cousas. Imos xa para finalizar, que non me quero estender moito, porque xa sei que levades todo o día de charlas. Imos coa terceira parte desta charla, que é como aproveitar nas aulas o que xa está creado. Entón, vou vos poñer... Que o que tiña que ser unha gran nova página. Algúns exemplos Que o que tiña que ser unha... de como eu utilizo os vídeos que me atopo en TikTok nas miñas aulas. Seguro que algunha vez vos tocou dar tipoloxía textual, os tipos de texto, se argumentativo, dialogado, que máis, instructivo, explicativo. Ben, podemos poñer exemplos de texto ou podemos poñer exemplos de recursos que les están a ver todo o tempo. Entón, vou facer un pequeno xogo, imos ver este vídeo, despois decidesme que tipo de texto pensades que é. A gran nova para a música galego está envolta entre tanta polémica. En que obviamente que se encenra o artista galego máis escoitado ao momento faga unha canción en galego é unha boa nova. Dos seus máis de 3 millóns de ouvintes mensuais escoiten e normalicen o noso idioma é unha boa nova. Precisamente iso, que se normalice, que unha... Entón, que pensades que é? 3-4 opcións. Argumentativo, porque aí Rodri Fuentes estános a dar a súa opinión. Pois este tipo de vídeos, aparte de ver que ao dar a súa opinión é un texto argumentativo, tamén estamos vendo unha persoa nova que fala galego, además neste caso un galego de calidade, que pon a mesa cun cantante como Senra, que non sei se coñecedes, pero un cantante que o está petando a nivel español, si desas tres festivais, macrofestivais galegos, seguro que está no seu cartel. Pois este cantante fixe unha canción en galego e foi moi criticado por iso. Entón podemos tamén levar este debate de como unha persoa que acadou éxito cantando en castelán, agora que publica unha canción en galego, se lle critica. Entón, hai contidos que podemos utilizar e fomentar o debate na nosa aula. Imos con outro vídeo. Quen dirías que son as dúas mulleres máis icónicas de Compostela? Pois claramente estas señoras de aquí. As dúas Marías forman parte do espírito de nosa cidade, pero sabemos realmente o que hai detrás delas? Home, na literal. Para os turistas e veciñas, estas tanto transmiten unha mensaxe pois alegre, divertida, viva, pero detrás desta imaxe construída atopamos unha realidade de represión, sufrimento. Bon, que diredes que é? Explicativo, non? Entón, podemos ensinarlles ao noso alumnado como, neste caso, son pois as dúas Marías de Santiago, non? Entón, temos a opción de explicalo nós ou que coñezan outros referentes. Neste caso, pois unha rapaza nova que fala en galego. Imos con outro. Temos que dar subtítulos en galego con inteligencia artificial para o seu vídeo, para calquera editor e completamente gratis. O primeiro que temos que facer é montar o vídeo. Eu utilizo CapCut, aquí o temos. A continuación, exportamos e guardamos. O subtítulo... Canto tempo leva vecino te de pelo?
Bon, Como será? Subtítulos en galego. que diríades que instructivo. Entón, aparte de saber que é instructivo, porque nos está explicando como levar a cabo os pasos para que un reproductor se sea capaz de coa IA crear subtítulos en galego, tamén lles estamos mostrando que o galego é unha lingua que está presente na linguaxe artificial e a importancia que iso supón. Canto tempo leva vecino de pelo? Eu realmente levo 3 anos. O rollo é que hai xente que igual leva moitas xeracións, eu cando estiven fora, o va a chamar tradicional, pois ao final, pois por facer raíz un pouco no pueblo, pois... Bon, o que nos queda vai ser dialogado, non? Entón, por exemplo, eu son de Lugo, en Lugo, sinceramente, o entroido non o celebramos moito, pero creo que toda a cultura que envolve o entroido é moi importante e temos que dala. Entón, amosar a cultura a través de, por exemplo, creadores de contido como Rebelico, que é a entrevistadora neste caso, pois é outra opción. Creo que é moi importante que cando presentemos un recurso, neste caso estamos dando tipoloxía textual, aproveitemos eses vídeos para darlle a coñecer referentes que eles despois na súa casa, se lles gusta, pois poden seguilos ou non, pero tamén para fomentar o debate. Despois, outra cousa que podemos traballar son os castelanismos, non? Unha cousa que fago co meu alumnado da Escola de Idiomas é traballar precisamente detectar eses erros. Entón, sabedes que ás veces o galego da TVG, sobre todo en programas indirectos, non é o máis correcto. Entón, por exemplo, neste vídeo... E que faz en farmacia? Revisar? Revisar? Mirar? Que Como mirar unha inspección e te vexan traballando jubilada, papá, te ahora están a recaudar que hai que pagar de biblioteca. Ahora están a recaudar. Entón, vemos que ese jubilar moi galego non é, ou ese recaudar tampouco. Entón, outra forma de traballar, neste caso, que fago co meu alumnado, que non é de secundaria, pero si é estudante de galego, é, pois, poñolles un audio e que teñan que avaliar ou correxir ou detectar eses castelanismos que moitas veces están asentados na nosa lingua. E, aproveitando estes vídeos da TVG, as inteligencias artificiais, que non sei se estades a favor ou en contra, ese outro debate para outras xornadas. Desde o meu punto de vista, as redes sociais son as nosas amigas. ChatGPT utilizo todos os días, Google AI Studio, Gemini tamén, Claude, foi o meu último descubrimento, facilita a vida un montón. Entón, nós o que podemos facer é coller un vídeo, por exemplo, este de Roberto Vilar, ou o que sexa, e seguimos a Google AI Studio e facemos un prompt. Un prompt son como as ordes que lle temos que dar á inteligencia artificial para que o resultado que nos ofreza sexa o que nos queremos. Entón, canto máis complicado sexa o prompt, a inteligencia artificial pois mellor nos entenderá. Entón, se subimos un vídeo da TVG e lle pedimos que nos faga transcripción dese vídeo, en lugar de pasarnos horas e horas pausando o vídeo nun Word e despois copiando, que os profes da Escola de Idiomas pasábamos moitas horas facendo iso, pois agora as inteligencias artificiais fan ese traballo por nós. Entón, se despois dese resultado que nos deu un Google IA o metemos en ChatGPT e lle pedimos, por exemplo, para traballar a comprensión de textos que nos faga 5 preguntas tipo test e que desas preguntas só haxa unha correcta, xa nos fai o exercicio por nós. Entón, en lugar de pasarnos horas e horas creando as actividades, a inteligencia artificial é de gran axuda, sobre todo agora que temos moito alumnado diverso e con diferentes estilos de aprendizaxe, a inteligencia artificial pode axudarnos moito. Por exemplo, non sei se coñecedes Claude, pero foi un descubrimento para min. Podemos coller un texto, por exemplo, imaginade que hai non sei, lemos un capítulo dun libro que nos gustou, queremos leválo ás aulas, pero é moi antigo, non está digitalizado. E queremos facer, por exemplo, buscas de texto con el. Pois con Claude facemos con o noso móvil unha foto, subímola e pásanos o texto en Word, ou un PDF, ou que sexa o que lle pidamos. Entón, facilita moito o traballo. Entón, dende aquí, sabedes que na Xunta ten proxectos como, por exemplo, Carballo, o proxecto Nós, que colleron voces, pero eses proxectos, por falta de orzamentos, están un pouco parados. Se nós, como profesores docentes, que supón que somos as persoas que máis loitamos porque a lingua se manteña viva, se a lingua non está na inteligencia artificial, o galego morre.
Entón, creo que é moi importante que nós como docentes utilicemos e demandemos que as inteligencias artificiais falen a nosa lingua e entendan. De momento temos sorte que Google, esa gran compañía que case monopoliza todo, pois sí que entende o galego. Tamén vos digo unha cousa, as inteligencias artificiais hai que adestralas. E digamos que en galego non está moi adestrada, entón, se vos poñedes un texto e facedes actividades co vosso alumnado, hai que revisar, porque son máquinas. As máquinas saben moito porque teñen moitos datos, pero os pronomes ou un infinitivo conxugado non vos lo vai dar. Entón, aí, digamos que os humanos sabemos un poquinho máis que eles. Pero quero animarvos a que utilicedes, bueno, que fuchiquedes, cargalledes aí, porque hai cousas moi interesantes que se poden facer. Entón, igual que eu sementei cos meus alumnos ese gusto por falar galego de profe, temos que ensayar que queremos falalo ben, espero que na charla de hoxe sementara un pouquiño en vos e que vos axudase a ter ideas para planificar actividades con esa linguaxe que falan os nosos adolescentes do século XXI, a importancia de crearmos contidos e sobre todo compartilos, porque somos bastantes profes en número, pero despois somos moi poucos a crear cousas. Entón, non nos podemos queixar de non hai exercicios en internet sobre o infinitivo conxugado, por exemplo, se nós sí que temos eses materiais no noso computador, pero non os compartimos. Entón, dende aquí, quero facer unha chamada a que compartir e enriquecernos os uns dos outros. E, finalmente, que para min ensinar, igual que aprender, faise divertíndose. Entón, quero que sementar en vos esa idea de as cousas que non só queden nesas 4 paredes da aula, senón que vaya para o mundo e que contribuamos todos a que a nosa lingua viva polo menos un chisquiño de tempo máis. Moitas grazas por atenderme. Teño este QR, por se queredes escanealo para levar esta presentación a vosa casa. Por se queredes tomar ideas, podedes escanealo. Se en algún momento queredes poñervos en contacto comigo, este é o meu correo. E se queredes ver o meu blog, que é As Chaves da Lingua, esa ligazón, aschavesdalingua.gal. Entón, agora, se tedes algunha pregunta ou queredes compartir algún dos vosos proxectos para que o resto das persoas os coñezamos, un segundiño. Aí está. Pois é o momento de que faledes vos. Eu quero felicitarte polo traballo e pola xenerosidade de compartir e de darnos moitas ferramentas para poder levar ás aulas. Moitas veces non temos moito traballo, moito tempo entre o traballo, casa, familia e obrigas e demais. Entón, que alguén non lo dea feito e ademais estéticamente tan cuidado e tan maravilloso, eu creo que é de valorar e de agradecer. E despois dicirche que desde a miña experiencia concordo completamente contigo, ¿no? De ligar o galego a diversión, pero non diversión baleira, senón a que nace de dentro de que guai podo perder un lecer porque o que me vai a chegar mola máis, e despois a modernidade. Creo que son dous piares nos que temos que coller forza para contaxiar o que acabas de dicir entrecortadamente, así que... Moitas grazas a ti, porque a mí tamén me gusta recibir comentarios vos. Neste caso non fuches unha enterradora, cousa que agradezo moito, e os meus alumnos dirían Gigi, pero moitas grazas. Creo que todos pasamos moitísimas horas diante do computador, pero moitísimas, e sobre todo cando chegamos a un novo centro, nos toca alumnado, por exemplo, con dificultades, temos que facer actividades para o noso alumnado ordinario. Despois, se temos un TEA, actividades para o alumnado TEA. Se temos un alumnado que non fala galego, actividades para o alumnado que non fala galego. E faltan os recursos. Eu, cando cheguei á escola, tiña sorte de que unha compañeira me deixara o que fixera os outros anos. Pero moitas cousas
non teño recursos, busco en Google un exercicio e non existe. Entón, deime conta desa eiva. Eu, cada vez que miro o teléfono e vexo todos os recursos que comparten os profesores nese grupo de WhatsApp, digo, que mágoa que non haxa un sitio onde se englobe todo, porque axudaríanos tanto. Entón, eu o que fixen coas chaves da lingua foi as miñas leccións, que dou no día a día das miñas aulas, pois compartilas con todos. Bon, non sei se hai alguna pregunta máis. E cando vexades un TikTok ou un Reels interesante, compartídeo polo grupo e así todos podemos aproveitalo. Sei que moitas veces o problema de TikTok ou das redes é que cada un fala como fala e moitas veces non podemos levar moitos exemplos ás aulas. Non é mesmo secundaria que na escola de idiomas onde a corrección e os castelanismos non se permiten porque conleva un suspenso. Entón, ás veces atopar galego de calidade é difícil. Entón, se atopades vídeos vos, a Noemí do futuro, agradecería polo moito se os compartirades. Porque compartir é vivir, ou polo menos é o que eu penso. Dime. Unha dúbida, o proxecto que tes en Instagram, as imaxes, quen as sobe á rede, tío? A rede subo a seu, porque ele, bon, xa por simple política dar plataforma, eles non poden. Despois, o que eu facía, eu tiña, digamos, co deseño en Canva, ese deseño estaba aberto ao alumnado, entón o que facíamos era cada día unha persoa tiña que facer o deseño, traballábamos as palabras e os termos en clase, pero despois fulanito tiña que buscar a foto que marcase esa palabra e subilo ás redes, pois ás veces se colaban gralles porque correxía rápido e non me fixaba, mas sí, eles tiñan que construílo todo. É que eu xa hai anos tamén empezara un proxecto en Instagram con moita ilusión, era de literatura, de léxico e publicábamos cousas. Que pasa? Que, claro, sobío eu, pero ao final, claro, non tiña unha plantilla disponible, pero non me mandaron o formato adecuado de Instagram, detrás deles, que eso que queda partido, cambia isto, e tiña que andar detrás deles. Ao final, acababa eu modificando as imaxes e modificando as cousas, unha de tempo que me levaba e abandoneino porque me levaba moitísimo tempo e quedaronme cousas sen publicar moitísimas, dixen, acabouse porque iso, tiña que andar correxindo o formato, correxindo cousas fóixeme un pouco das más, claro, un por cada alumno. Imagínate, nun nivel, pois tiña, ai, mi madre, non subín os memes, a recortar, a veces borraba, correxía, entón deixino por agotamento, unha pena, quedou moi parado. Claro, no meu caso, creei unha plantilla en Canva que xa tiña o tamaño exacto de Instagram, e o único que podía modificar era o texto e a foto, o resto estaba fixo. Entón, claro, así para min era moito máis fácil. Pero, bon, eu agradezo ter Canva profesorado con todos os recursos libres, porque Canva, se me quitan Canva, quítame a vida. Para modificar en Canva, eles que empregaban a túa conta? Non, ti podes crear un enlace público e que as persoas que accedan con el podan editar, depende dos permisos que ti lle deas. Vale. Pero claro, a conta é miña, é intransferible. Esa é outra, as plantillas, por exemplo, se eles queren descargar as plantillas que utilicedes con eles, teñen que ser que se pode descargar a todo o mundo, non coa versión premium, porque eles cunha conta de Gmail non a teñen. Entón, claro, cos deseños hai que ter un pouco de cuidado con iso. Que non sei se sabedes, supoño que Canva dominádelo todos, con Canva hai un apartado que che pon escritura máxica, ti podes darlle aí, pideslle, por exemplo, faime unha descripción sobre Rosalía, dache un texto sobre Rosalía e despois permíteche facer directamente un PowerPoint, que non o tens que facer ti, se cho fai Canva. Entón, que as inteligencias artificiais axudan moito. Obviamente, despois ti tes que revisar, porque o que di de Rosalía pode ser certo ou non, pero axiliza moito, eu creo. Algunha máis? Non mencionaches a tua conta de Media Laranxa, pero tamén te felicito por iso porque sí, que moitas veces podemos chegar por outro lado, non? Se falamos de sustantivos, pero se falamos dunha receita que ademais pode ser apetitosa e todos os xogos que facías de éxito e demais, pois sempre é moito máis atractivo unha vez máis
soluciona unha eiva que existe, de poder ver receitas en galego. Media Lana xa teño un pouco abandonado porque a vida non me dá para tanto, a verdade. Pero, bon, por exemplo, durante a pandemia, sabedes que moita xente aficionámonos á cociña, porque tiñamos moitísimas horas, non podíamos sair da casa, entón eu detectei que había aí unha eiva en canto a blogs de receitas, e non o pensei, collín abrí unha conta de Instagram e publicaba o que cociñaba. Entón, eu animo vos que se tedes un hobby, o publiquedes, porque seguramente non haxa moito contido en galego, e mellor que a vos, non o vai facer ninguén. Entón, eu animo vos a que vos convirtades en streamers, tiktokers, e de todo. Ben, pois se non hai máis, moitas grazas.